Ola moi boas, hoxe eh, vamos con un ensayo, un ensayo moi particular e moi interesante que María nos vai a facer un resumo deste de, de libro, deste de libro que o autor é eh? Eitor Picallo Fuentes, que tamén é coñecido, Eitor Picallo e titula o libro No medievo, castañas e castiñeiros como recursos económicos Eh, estamos en tempo de castaña. non? Recursos económicos e eh, bueno, eh, as castañas... pasou, pero bueno... Non, non, pero as castañas en mataron moita fame. É que aí está, é eh, o Tropicayo que fai un estudo moi exhaustivo, xa ves que fala eh, no dievo como recursos económicos porque as castañas e o castiñeiro, non só o froito, sino tamén a propia árbore, eran pois, dos elementos máis importantes na época do Medievo. Aparece incluso, el fixo un estudio moi exhaustivo, tanto do, da propia castaña como en documentos antigos. Non? E, un, por exemplo, unha das cousas das que fala aquí, rebuscando entre esos documentos, pois é, por exemplo, na mitra compostelana, mira, a castaña na diócese de Compostela, compostela. nos séculos XIV e XV. E, Era un, tributo. Efectivamente, a renda da mitra compostelana, pois, E, ou as notas que aparecen neses documentos antigos arredor redor da castaña, a freguesía de San Guillerme, as son, por exemplo, as mellores, son as do Couto do Cordeiro en Valga, San Pedro de Buesa, en Santa, a freguesía, de veñen tón... ademais o, o tipo de castaña, cal era mellor, non? Xa, xa tiñan categorías, eh. Entón, a parte da castaña si, sí, eh o que nos di, mira, hai unha cousa no limiar que eu creo que resume moi ben toda esta obra. Esta obra permite coñecer a procedencia de moitas das normas que caracterizan os aproveitamentos do rural e de algúns arrevesados aspectos en canto a propiedade, usos e costumes, pero tamén ofrece valiosísimas pasaxes para ponderar a importancia que os castiñeiros e as castañas tiveron ao longo da historia o cuidado do respecto polos soutos debe ser parte do legado que perpetuemos. E ademais creo que os soutos están protegidos, eh? Efectivamente, que que están é que por, por lei, iso, porque ademais non os podes da, non os podes do propio froito, claro, que era todo e eh, cousas de carpintería, de cestería, era moi moi aproveitado, moi apreciado, moi aproveitado, sí, non? Iso sí, sí. sobre todo no medievo, pero que a día de hoxe é eh, unha das cousas que di ten razón o dentro do meu punto de vista, non? Uh -huh. eh, o limiar eh, fai o Manuel López, que é o secretario da Asociación da Castaña Galicia, non? Entón, di que a pena é que tardáramos tanto, entón, eh, claro, mágoa que sexa en pleno século XXI cando nos estamos a dar conta das importancias das cousas. Sí, Se sexan sí. castañas, so, so sexan abellas, sexan pois pues a pureza da auga ou do aire, non? Si, sí, pero polo entón... menos este tipo de libros tamén tamén serven para que despois cando vexas as cousas lle desvalor. Por iso, por iso digo que cando vexas un castiñeiro, o eu creo que máis ou menos todas as persoas sabemos que todos os fru... todos as todas as sí, árbores que, que dan fruto teñen sempre un valor eh sí, maior engadido, en... pero... en engadido, non? Pero tamén a sombra e outras moitas cousas sí, que fan as árbores. Si, é certo que hai árbores pero... que son... Polo menos a partir desto, de ademais, é interesante que che conten a historia, que che digan onde estaban plantados estes castiñeiros, de, de feito nesta na na bueno, portada do libro vemos ser, vemos sí, un, un mosteiro. Un mosteiro. Sí. Bueno, pois pues vámonlle eh a aconsellar aos nosos eh aos nosos telespectadores para que vexan o que a importancia das castañas e os castiñeiros en Galicia. Neste caso non medievo, pero podíamos trasladalo tamén. Sí. Ao, ao século XXI. Pois xa saben, a ler non me dievo castañas e castiñeiros.